parece terra de demolicións. Entonces, Ourense Común vai apoiar de pleno as reivindicacións dos vecinos da Reza. Os argumentos a favor xa están ditos: aforro do lugar, compensación da depuradora, autovía, espacio e uso de disfrute por veciños que, de algún xeito, merecen unha compensación. Sempre pasa nestas obras, cando se construye unha depuradora, eu miro para mí, allá vou comprar unha casa, pero se hai unha depuradora, mellor no outro sitio. Entonces, non pensamos nunca nesas compensacións, nesas revisións dos IBIs das zonas afectadas. Seguimos mantendo os IBIs exactamente iguales. Digo, vamos a apoiar completamente a moción e añadimoslle unha emenda de adición. Que o Goberno Municipal se comprometa a esgotar todas as vías xurídicas posibles para manter o equipamento que actualmente está ocupado polas oficinas da empresa conductora para o uso e disfrute dos veciños de Reza, unha vez se proceda á demolición da antiga depuradora.